A veces faltan medios para facer cousas que ves os informativos con demasiada manipulación, que lle ves os titulares e dis, meu Deus, non, sede serios, é dicir, se hai lumes hai que contar que hai lumes, juste ou non. E se os directivos dunha caixa se levan unha pasta hai que dicilo tamén, juste ou non. E se pasan cousas hai que dicilas tamén. E se o goberno central non manda avións para os incendios hai que dicilo tamén. Pero non pode ser Feijóo e que máis fixo Feijóo. Xa sei que todos os políticos teñen tendencia a manipular os medios. Para iso estamos nós. Para dicir, que vos non pagade os medios. Os pagamos nós, dos nosos impostos. Como pagamos guarderías e servicios públicos. Neso estamos, non? Loitando por uns medios públicos ben feitos e útiles.